Certo que estamos xa na tempada dos cocidos, un dos nosos grandes emblemas gastronómicos, pero canto custa facer un cocido na casa? Pois imos botar contas no Mercado de Santiago. Que tal, compañeiros? Hoxe no Quen Anda Aí queremos saber canto vale preparar un cocido para 4 persoas. Si comen 5, mellor. Bueno, Ana, de aquí que me fai falta para facer un cocido? Ai, daqui nada, como non cozas abadexo ou salmón, outra cousa non hai. Estades mal situados, tedes que buscar verde. Verde. Verde é máis porquiño. Nos fala máis, imos buscar verde. Para facer un bo cocido, compañeiros, hoxe temos que atopar cacheira, lacón, costela de porco salgada, chourizo, xarrete de tenreira, garabanzos, patacas e algunha verdura que poden ser repolo, navizas ou algo de grelo. Iso imos buscar. Que tal, Monse? Como andamos? Estaba buscando para facer un cocido para 3 persoas. Garabanzos, xa os vexo aí. Canto levaremos para 4 persoas? Un cuarto de kilo chegache ben. Veña, imos levar un cuarto de kilo. Pataca tamén, non? Canto levaremos para 4 persoas? Chegavos un quiliño. A canto sai a pataca, Monse? A 1,80. 1,80. Chclin! As fabas e os garabanzos a canto saen? 7,13. Ata agora a pataca, a faba e o garabanzo 8,78. 78. Vai sacando o carto, Roberto Vilar. Que tal, bons días, Fina? Como estamos? Estamos buscando cousas para un cocido, para 4 persoas. Hai grelos riquísimos, hai repolo. A ver, pero solo é segunda división, Fina. O grelo é Champions League. Para 4 persoas, canto tenemos que levar? Hai 2 manoxos Perfecto. ou 3, 3 manoxos. Leva tres, que o non, por cartos non vai ser, Fina. Que máis podemos levar? Castaña? Castaña no cocido non. Pois nada, vale, castaña nada. Canto vale isto, Fina? Pois xa está, pois mira, son 7,50. 8,78 máis 7,50, 16,28 euros. Vale, perfecto. Pois nada, xa o levamos. Xa se chega mañá Roberto Vilar. Perfecto. Pagar, vale? Ana, que tal, como estamos? Estamos facendo unha compra para un cocido de 4 persoas. E faltanos o máis importante, a carne, Dixeronme que ti Pois tiñas vas a bo sitio. cacheira, lacón, costela de porco salgada, chourizo, xarrete de tenreira e dixome unha señora que sin rabo Non hai cocido. Non hai cocido. Mira, a cacheira está salada a 6,50 o kilo. Para 4 persoas, canta levaremos? Media. 3,25, imos sumando. Canto rabo hai que levar? Pois mira, eses son pequenos un par deles. Costela salgada, tes aquí a 8,95. Canto nos hai o total? Vale, falamos de máis 5 euros a costela. O chourizo, non? Chorizo son a 90 céntimos cada un, cun par deles serían, entonces un 80. Un 80, sumamos un 80, aí está o chourizo e o xarrete de tenreira. O xarrete a 11,50 o kilo. O kilo, entón, máis 6 euros. Ana, e por último, faltanos o lacón. Eso Canto máis levaremos? ou menos, tan de sobre medio kilo, 5 euriños. Aquí imoslle pagar 23,55, que xa che ven Roberto Vilar pagar ao longo do día, vale? Moi ben, perfecto, perfecto. Imos facer un cocidazo, Mi madre, saberás como ainda vos sobra pas croquetas. Bueno, compañeiros, pois toda a compra para facer un cocido para 4 persoas danos 39,83, prácticamente 40 euros. Como vedes, non levo bolsas porque agora xa levan a casa, a compra e todo. Roberto, paga o que debes. Bueno,